Tal e como prevía o Concello, o novo pabillón polideportivo de Bergondo comezará a funcionar co arranque do curso escolar. A empresa adxudicataria vende presentar as últimas certificacións, polo que tan só resta a recepción da obra e a súa inauguración oficial. O remate das obras de construción do polideportivo de Bergondo veñen de presentarse as últimas certificacións por parte da empresa adxudicataria, unha empresa que fixo unha baixa importante no seu momento no proceso de licitación e que o pabillón está xa listo na súa totalidade, tamén que as gradas xa instaladas, de tal xeito que co inicio do curso académico poda empezar a facerse uso desa instalación por parte dos alumnos do colexio e posteriormente por parte de outros usuarios. Precisamente o obxectivo do Concello é que se faga un uso compartido do pabillón, aínda que nos primeiros meses tan só dará servizo o Colexio Felipe de Castro, ata que rematen as obras no estacionamento e na contorna da instalación. Nos primeiros meses pretendemos que sexa unha utilización por parte dos propios alumnos do Colexio Felipe de Castro, porque aínda se van a seguir facendo melloras no entorno do polideportivo, nese estacionamento e nesa plataforma que se vai a condicionar para facilitar estacionamento e facilitar o acceso aos usuarios na parte posterior do colexio, vai a quedar perfectamente conectado cas instalacións do propio Colexio Felipe de Castro. Ademais da construción do polideportivo, o Concello realizou tamén melloras no antigo xinasio do centro educativo que seguirá en servizo.